O presidente da Xunta e a conselleira de Medio Ambiente visitaron esta mañá as instalacións da protectora de Vilagarcía, situadas en Pinar do Rei. Ali Alfonso Rueda avanzou que o goberno galego vai triplicar este ano o orzamento destinado a axudas para o fomento das adopcións. Incrementaránse ata os 1,4 millóns de euros dirixidas a concellos, protectoras e particulares. Rueda asegurou que a saúde dunha sociedade tamén se mide polo trato aos animais de compañía, lembrando que hai moitos en instalacións como estas que buscan fogar. Moitos deles foron directamente abandonados e bueno, eu creo que a saúde e a calidade dunha sociedade tamén se mide por certas actitudes. Unha das principais é como se trata os animais, e os animais de compañía, a palabra o di, que o dan todo a cambio de nada, simplemente a cambio de un pouco de cariño. Alfonso Rueda salientou ademais que por segundo ano consecutivo o Executivo galego ofrece achegas de ata 150 euros a aqueles particulares que decidan adoptar un animal abandonado. Foi no transcurso dunha visita na que tamén estivo presente a tenente alcalde de Vilagarcía. Tania García puxo en valor o traballo feito dende o Concello na mellora destas instalacións de Pinar do Rei, recoñecendo que aínda quedan cousas por facer. Seguimos investindo nestas instalacións porque aínda que son maravillosas, todo é mellorable, sempre hai arranxos que facer. Nese sentido, o Concello de Vilagarcía colabora a través da sinatura dun convenio por importe de 30.000 euros, convenio que se multiplicou por 100, cando chegamos ao goberno a cuantía era de 15.000, agora mesmo estamos en 30.000. Dende a protectora de animais aproveitaron a ocasión para agradecer o apoio que están a recibir dende o Concello de Vilagarcía e dende a Xunta. E moitas gracias tamén á Xunta pola subvención que nos dan tamén para mantemento dos animais, microchipado e investimentos. Cos investimentos están conseguindo facer máis cirurxías, ter unha veterinaria en nómina para que os animais teñan unhas condicións sanitarias que melloraron moitísimo nos últimos 10 anos.